Calquera excusa é boa para disfrazarse e se no verán moitas vilas celebran un entroido, en Ribadumia pensaron que tamén sería boa idea facer unha festa de disfraces para celebrar o Nadal. Deronlle en chamar Carnadal. Detrás da iniciativa está o Concello xunto á Asociación Gotas e as AMPAs do CRA de Ribadumia e do Colexio Julia Becerra Malvar. Vais a celebrar o 23 de decembro. Cando o entroido e o Nadal pois chocan nunha festa única, pois aparece pois este Carnadal, non? Algo que coido que non se ten tampouco celebrado en outros concellos, co cual vamos a ser un pouco pioneiros en isto e agardando que teña boa acollida. O prato forte da xornada chegará á noite con propostas musicais para público adulto e premios para os mellores disfraces. A partir das 9, no Carnadal, pois xa estará enfocado todo máis a un público máis adulto, onde habrá moita música navideña, unha actuación especial do DJ Maifiel DJ Set, que é da Illa de Arousa. Habrá moitas sorpresas, teremos premios para o mellor disfraz de Carnadal. Pero a xornada arrancará xa pola tarde con obradoiros infantís, comezando pola rapazada máis pequena. Serán pois obradoiros enfocados a traballos manipulativos, manuales e aunque son para nenos, tamén son para pais, porque eses nenos tan pequenos necesitan moitos casos de axuda dos pais. Por lo tanto, pensemos que os pais tamén teñen que vir e axudar e colaborar neste desenvolvemento deste traballo. El nuestro va enfocado, a todas las edades. Va a ser también un obradoiro de Navidad para que lleven una cosita para casa para poner en el árbol de Navidad todos los niños. O Carnadal é unha das actividades destacadas dunha programación de Nadal que xa está en marcha. Por diante temos aínda varias xornadas infantís con hinchables ou a visita de Papá Noel ou os Reis Magos. Un conxunto de propostas para animar as festas ao tempo que se dinamiza o comercio e a hostalería local. Evidentemente, dentro do Concello de Ribadumia temos e debemos de promover o comercio local e invitamos a todos os veciños que disfruten de Ribadumia, que disfruten do comercio local, da hostelería e que se xa un gran Nadal 2023. E anima o alcalde a comerciantes e particulares a decorar os seus escaparates ou vivendas para facer aínda máis vistoso o Nadal en Ribadumia. Neste caso, o prazo para inscripción neste concurso de decoración estará aberto ata o día 20.